Nesta festa da graduación non podo estar con vos. Mellor, así non me vedes chorar en público. Para dicir verdade, sinto non veros. Fixo que vindes todos tuneados e todas maquilladas. Sodes todos moi bons rapaces e collímos moito aprecio. E se non me credes, mirade para as vosas notas. Tocouvos un curso con bastante presión, pero vos tendes bo longo. E uns máis ca outros. Fuchedes afando conto. Por suposto que as novas tecnoloxías axudáronvos a aprobar. E non me estou a referir precisamente só ao rincón do vago. Espero que vos ensinara, inda que un chisquiño, a valorar a historia de España e a historia da arte. Sen a primeira, non podedes chegar a ser indignados, con causas, documentados e combativos ante un futuro que vos venden como anhelo. Sen a segunda, non podedes paladear a beleza creada por ese bípedo sen plumas que chamamos homo, unha das poucas obras que nos reconcilia con os seres vivos e coa nai terra. Espero que, a pesares da tiza e dun proxector reumático, aprenderíades ou reflexionaríades algo máis que "Buah, neno", ou que o chiste da policía secreta. Vos saberedes de que vai. Se vos quedades satisfeitos coa información que vos din, malo. Válemos para choutar sobre a selectividade, pero buscade outras verdades ata que construades o voso propio criterio. Pero incluso nese voso propio criterio deixade sempre un portelo aberto para que entren as dúbidas, para que entren as novas ideas. Agora, quedavos unha rumbaliña. Se fuchedes quen de aturar todas as constitucións de Isabel II, ben podedes coa selectividade. Repito, tedes bo longo, arremangade a camisa, apretade os puños, afirmade os cóvados sobre a mesiña e simplemente repasade. E se mentres estades a prepararvos para eses tan temidos exames, vos asalta unha refolada de desalento ante o voso futuro e ante o futuro do país, lembrade os vosos pais que colleran a maleta para a Europa Occidental. Lembrade os vosos avós que colleran a maleta rumbo a América. Todos eles emigraron con poucos ou con ningún estudo e con escasa preparación laboral, coa incertidumbre de non voltar en anos ou se cadan nunca máis. E malia iso, plantaron de cara ao destino. Lembrade iso, cando vos veña unha negrura de pensamento. Vos, se tedes que coller a si mesma maleta, atoparedela ben equipada, con coñecementos de idiomas e certa cualificación profesional. Buah, nenos, xa me tivechedes que escoitar da bondo durante o curso, porque supoño que alguna vez escoitarías, non? Repito, metedelle unha forza máis no repaso e xa veredes como na selectividade rachades coa pata. Vos sodes o futuro e comezades a labralo dende xa. Xa sabedes onde estamos. Contade con nós, os profesores, para o que vos faga falta. A relación entre vos e nós non debe interrumpirse coa vosa marcha no centro. Como diría Lavoisier, preguntade a Jorge máis Elena quen era este señor. Na natureza nada se crea nin se destrúe, todo se transforma. Pois iso mesmo debe acontecer nas relacións humanas. Dentro de poucos anos recibiremos moitas leccións de vos. Que ensinar é un oficio polo que se paga, pero aprender debe ser unha vocación impagable. A divertidevos nesta festa de graduación e recargade as pilas a fin de semana. E o luns xa Deus dirá. Unha forte aperta a todos.